Nestes tempos é habitual compartir de todo en internet. Memes, redes sociais, noticias e fotos nosas. Mesmo fotos íntimas, picantes, subidas de ton. O que se coñece como sexting. O intercambio de contido persoal erótico como poden ser fotos ou vídeos. O sexting non é delito. O que faz con él, si pode selo. Non compartas imaxes sen o consentimento da outra persoa. Se che pasou ou recibiches este tipo de contido, denúnciao. Porque a ciberviolencia de xénero só hai unha forma de mirala. De fronte.